A linguaxe da violencia é universal, a resposta tamén o é o lema da campaña que se levará adiante en Sanxenxo co gallo do 25N, Día Internacional contra a Lacra da Violencia Machista. Que está un poco enfocado en demostrar que el lenguaje de la violencia es universal y que todos sabemos cómo responder y cómo actuar en esos casos. En Redondela vamos a realizar un mural en la calle y en el de Sanxenxo con la misma pieza se pondrá en mupis y en vallas exteriores para visibilizar un poco el problema. Centrar la campaña en generar una comunidad de mujeres que igual no encuentran la manera de conseguir una comunidad, un espacio seguro y fomentar un poco a poco desde las instituciones que se generen esas oportunidades sin exponerlas tanto a las situaciones igual de peligro e inseguridad que si tienen que acudir directamente a la policía o otros servicios se puede generar. Elas forman parte do grupo de alumnas do mestrado de Publicidade da Universidade de Vigo que está detrás desta acción. Trátase dunha iniciativa pioneira na subdelegación do Goberno de Pontevedra e da Universidade de Vigo que busca poñer a disposición de 5 concellos da provincia campañas de prevención e loita contra a violencia de xénero de cara ao vindeiro 25 de novembro. É a primeira vez que desde a subdelegación do Goberno se pon, por decirlo de alguma maneira, a disposición dos concellos pois os medios que podemos ter aquí para reforzar este tipo de iba a decir celebración, celebración no sentido político do término, non no sentido executivo. Nos alumnos, na xente nova, está o futuro de todo ou de casi todo e desde logo está o futuro da loita contra a violencia de xénero. Os futuros profesionais do sector da comunicación teñen unha responsabilidade enorme e facer esas campañas, esas mensaxes de concienciación e divulgación de forma correcta, adecuada, profesional e que estén a disposición das institucións públicas para divulgar e facer entender cal é este problema e como debe solventarse, non? Un destes concellos beneficiados é o de Sanxenxo. Levan meses traballando xunto coas alumnas pro deseño desta campaña, coa que buscarán conseguir o maior impacto no seu municipio. Desde o Concello de Sanxenxo vamos a facer todo o posible para facer unha das campañas máis importantes sobre a violencia de xénero, porque é moi bo facela este ano 2025, vale? A campaña A linguaxe da violencia é universal, a resposta tamén o é, tamén se porá en marcha en Redondela. Outras accións deseñadas polos alumnos do mestrado de Publicidade desenvolveránse en Moaña, Lalín e Ponteareas.